O Ceipa Banqueiro pode sumarse ao Erasmus. Presentouse un proxecto no que a inclusión educativa está no centro e agardan ter luz verde para que sexa unha realidade. Numerosos centros educativos da comarca forman parte do programa Erasmus e é probable que un novo se sume á lista no vindeiro curso. O Ceipa Banqueiro en Boiro xa presentou o seu proxecto e está superando fases. Polo momento, aínda está no proceso de avaliación e un dos seus eixos é a inclusión educativa. Este ano estuvemos un grupiño de mestras deste centro, está todo o centro involucrado, pero hai un equipo Erasmus, estivemos elaborando un proxecto que xa mandamos fai uns meses e pasou todas as fases, para agora que estamos á espera a ver se van aprobado. Será un proxecto sobre STEAM e inclusión educativa. STEAM está relacionado coa interdisciplinariedade. Nós temos a ventaxa que neste cole damos robótica, entón tamén o metemos no proxecto. E tamén tocamos o tema da educación inclusiva, que hoxe en día é fundamental. Un ámbito no que afirma hai que facer fincapé pola gran cantidade de alumnado que hai con necesidades especiais. Noto que dende fai uns anos intento formarme, porque claro, non son especialista, son mestra de linguas estranxeiras, entón noto que nas aulas hai diagnósticos que se non te formas un pouquiño como tratalos, pois veste como mestra un pouco perdida. Entón, dai tamén intentamos neste proxecto meter o tema da inclusión por ese motivo, para nós argallar máis recursos para poder implementalos na aula cos nosos nenos. No seu proxecto non se farían intercambios, senón mobilidades entre diferentes centros. En principio nos pedimos 6 mobilidades para mestres e despois tamén este ano vai a participar o alumnado, participaría nesta mobilidade o que nós temos en mente sería o alumnado de sexto, que xa ten experiencia en sair do cole en mobilidades, porque acaban incluso recentemente de chegar de Santoña, dos agrupamentos escolares. A nosa idea é iso, tamén que os nenos se involucren un pouquiño pois neste proxecto a nivel europeo. O noso obxectivo é internacionalizar un poquinho máis o cole e incluso sacarlle partido a esta contorna tan maravillosa que temos, que tamén fixemos algunha actividade para meter no proxecto relacionado coa contorna. De sair aprobado este proxecto, sería a primeira vez que o Ceipa Banqueiro participaría no Erasmus e comezaría a desenvolverse no vindeiro curso escolar 25-26. Incluso máis anos, ao mellor durante 2 anos, temos que organizar, porque as mobilidades, evidentemente, por motivo de persoal non se poden facer todas xuntas, é algo que é complicado porque os mestres somos os que temos que, digamos, diseñar todo, elixir os coles, poñernos en contacto con eles, que eles acepten esa estancia alá, elixir datas. Nós despois temos un presupuesto que, se ben aprobado, dependendo de onde sexa o centro, en que parte de Europa é un presupuesto ou outro, entón dai cae un equipo Erasmus, porque, hai unha casuística dependendo de uns países ou outros que hai que mirar todo con calma. Para organizar todas as actividades que están incluídas no seu proxecto.